aquí o temos, Que rico. Eu son moito, todos os días tamén. O meu tupper, en cantidad de veces ando co tupper, cando vou por aí e tal, ando con tupper, e máis co biberón de té, co termo de té. Que rico. Encántame. Moi ben, así que vou disfrutar hoxe cociñando, por que non? Imos. Comezamos co caldiño. Mira que teño aquí. Vedes? O congro vou pasar para aquí. Aí. Chisco de aceite de oliva. Eso é. Que rico é o congro. Bueno, para os caldos eu penso que dos bichiños que máis aportan, máis sabor aportan, xunto co bacallau. A min o bacallau, para de feito, bueno, xa comentei aí atrás, fai uns días, non? Que estuve comendo unha caldeirada que me fixo aí a amiga da Perla Marián e botoulle 3 ou 4 peixes, pero no medio unha talleriña de bacallau. Unha talleriña así pequena. Cambio conto, Cando botas un bacallau, cuidado, de salgado. O fresco está estupendo tamén, está riquísimo. Pero de salgado é como se subera, non? O sabor, o impulso un poquinho máis para arriba. Riquísimo. Riquísimo. As cabezas. Aí van. E seguimos, mirade. Aquí temos a nata e o cedoliño que vai despois, ao final. Primeiro imos facer o caldo, imos a escoar ese caldo, imos descartar a parte sólida, nos quedamos co líquido, e nese momento é cando mesturamos a nata, o té e o ceboliño. Agora, vai, 5. Aí, pouquiño, que vaya dourando pouquiño a pouco. Pelamos a cebola e para dentro con ela. Podemos botarlle máis material aí ao cara, unha cenoria. Vale, perfecto. Unha folla de loureiro. Agora non aconsello. Vou explicar por qué. Porque aquí queremos que resalte. Sempre o digo, caldo de peixe, folla de loureiro e un pouco de pirixel. Sempre lle pegan moi ben. Neste caso, aquí queremos intensificar o sabor co té. Ben. Estes produtos, tanto a cebola como a allo porro, pouco vai alterar. En cambio, se lle metemos o loureiro, aí sí que alteramos un pouquiño o sabor. Aí vai, veño un poquinho máis, que agora estou atento aquí. Xa non me queda nada por facer. O allo porro, esta parte fora, que esta non está nada ben. Vale. Ben. Aquí pasamos un tempiño, sí? Probablemente o peixe xa empeza a desfacerse. De darlle unhas voltiñas, pois é o que buscamos. Isto é o que buscamos, vedes? Estes xuguiños. Vou facer unha cousiña máis. Vou sacrificar un anaquiño desa amiga de bacallau. Que ferva a auga. Vou sacrificar este anaquiño. E vou no poñer aquí en contacto. Ben. Chisquiño de sal. E rustrir. Damoslle unhas voltiñas e que vaya dourando todo. Aí a cociña, como se está poñendo xa. Iso é culpa dos dous peixes que temos aquí. O congro que moitas veces descartamos, que ten moita espiña, que non sei... empanada de congro, cuida con ela. Ora, o caldo de congro... Buah. Vale. Moi ben. Temos. Isto vamos deixalo aquí un pouquiño aparte. Imos poñernos co arroz. E collemos unha tarteiriña baixa das que me gustan a mí. Aquí temos. Esta non é, esta é moi grande. Esta é moi grande. Unha máis pequena vou a buscar.
atopei. Esta era. Por fin. Andaba buscando, a rumpedeta, chafna. E tamén metes aí dentro dos caixos, calquer día non entra e non sale. Ai! Vai. Chisco de aceite. E aquí sí. Aquí vamos a traballar co Brunoise. Estáse quentando. Vou coller un salvamanteis para poñer xa, porque vou retirar do lume e vou deixar infusionar un pouquiño de té aí. Dente de allo. Enteiro, prendo 9, 8, 7, 6, 5, 4. Isto é para o arroz, verdad? Aí, pouquiño a pouco. Xa temos, Esto xa ten un olorazo, bueno, o que sale daqui xa non é solamente auga. Agora está salindo máis líquido. Iba por auga, pero xa o teño aquí. Vale. Moita, pouca. Queremos un caldiño un pouquiño concentrado. Con estes dous anacos, máis a verdura, dous anacos de congrio, máis a miga de bacallau, con isto ben nos dá para 1,5 litros, 2 litros de auga. Pero aquí queremos concentrar un pouquiño o caldo, vale? Por lo tanto, baixamos a proporción, e xo concentramos, non ten máis. Mirade, apagamos o lume, a auga. E aquí poñemos a infusionar. 3 minutos serán a culpa, vale? Aproximadamente. Igual, que proporción queredes? Eu creo que sepa. Que sepa ben. Até verde. Así imos a botarlle un poquinho máis. Que bon. Aí atrás fixe unha salsa exactamente igual, pero engadille unhas algas. Era para outro, era para un peixe. Tamén, cun arroz, tiña as algas e quedou fenomenal, quedou espectacular. Moi ben, aquí tapamos un pouquiño, o allo, témolo. Imos co arroz, despois rustrimos o arroz e cunha cenoria e máis así. Con isto imos a meter o arroz e imos a subilo tamén. Do mesmo xeito que facemos con aldo, tamén subimos o arroz con estes sabores, sí? Pelamos a cenoria. Vou baixar un pouco. O caldo de peixe, máis ben tamén, igual co té, que infusione. Vale? Mais que coza, que infusione, que vaya pouquiño a pouco. Non por ferver máis e máis tempo imos a sacar máis sabor. Xa o digo sempre. Pois me vou a repetir. En 20 minutos, como moito, en 20. Eso, en 15 minutos temos aí un sabor impresionante xa. Impresionante. Vale. Cenoria. Esparraguiños. Que últimamente teño moitos. Bueno, pois vou nos usar. Agora, non tedes vosotros, porque eu non teño todo o ano. Si que é certo, si que agora caeron. Entón, sabedes como fajo isto tamén con outro verde tamén que é básico na cociña para mí, que son os chícharos. E xo fixemos aquí varias veces, tamén. Vale. Son moi tenros, así que estos casi non fai falta nin pelalos. O que leven é pouco máis. Cando son máis gordechos, aí teñen a tona moitísimo máis... A tona e os brotes estes son moitísimo máis duros, van para fora, pero estes están a rente. Prácticamente están a rente, non se ve brote salir para fora. Vale, xa non pide máis, non lle quito máis. O que si vou a facer é que a parte do tronco vou non meter, pero as xemas dos espárragos estas vou facer aquí aparte. Ai, que se vayan facendo, porque despois non pratado gustame moito que se aparezcan por aí. Ben, e ben, e isto, xunto ca cenoria, troceamos.
a parte do tallo. E a parte máis fibrosa, xa notamos unhas tiriñas, xa pide el cortar por aí. A partir de aquí, xa prácticamente comense en cru. Son moi terros, teñen moita agua, así prácticamente comense en cru. A cenoria. Aí está. Aí está. Ben. Adiante. Vamos. Endadiños. Estou mirando porque non escoito cantar aí. E cando non escoito cantar me preocupa. Porque ten que cantar é o allo. Ese. O caldo non, pero o allo sí. O allo sí que te llegue a cantar. Por que non cantas? O 5 non te cheja? Bueno, sí, xa está facéndose, 5, 6, 7, 8. Ben, para retirar a xema dos espárragos, vou poñer isto aí. Imos aló. Como vos gustan? Moi feitos, pouquiño feitos. Eu caso como os cru. Con sal e non fai falta nada máis, Non precisa nada máis. O dente de allo vai inteiro, por suposto, aí. Agora sí. Agora sí. Vale, aí, reservamos. Seguimos sacando sabor. O resto dos espárragos. E máis a cenoria. Pensei que non cortara. Xa me parecía raro, porque cando empezas de proa a popa con unha cenoria non pode quedar. O xeito de cortar as verduras, bueno, eu creo que facedes a todos por imitación, de ver na televisión de como se comeza, o orden é básico, non? De levar o orden ben postiño. Este té, fora. Collemos un cunco. Aquí. E aquí. E aquí xa temos a infusión esta. Perfecto. Moi ben. Pouquiño a pouco, pasiño a pasiño. Damoslle unhas voltiñas. Uau, o recendo que teño por aquí, o que me está salindo por aquí que acaba de vir ahora. Disfrutade con estas cousiñas, por favor. Sedes expertos, tedes que ser un experto en facer caldos. Un bocal, un rostrido, conquistades o mundo inteiro, si queredes. Arrociño, para adiante. Vale. E aquí imos a dourar un pouquiño, vale? Vamos a darlle uns 4 ou 5 minutos aproximadamente. De rustrido, vou baixarlle 7, 6, 5, 4, 3, 2... Aí. Este rustrido que colle o sabor, que marca un pouquiño. E cando facemos tamén, moitas veces, cando facemos as paellas, que damos unha volta primeiro todo o arroz e o torramos un pouquiño, ou cando facemos os fideos, tipo fideuá. Moi interesante buscar ese punto. Ben, por outro lado, temos allo, cebola e máis o bacallao, as migochas de bacallao. Lembra aquí. Teño aquí outra tixola. Chisco de aceite de oliva. Ceboliña. E un dente de allo. Ben. Das cousas máis ricas que existen. Xa comentei das cabezas de bacallao. E as ventrescas xa as fixemos aí. Hemos de volver a facelas outra vez. E as cabezas, Dios mediante, hemos de cociñalas tamén, Nuns días, si podo, consigo unhas cabezas de bacallao, porque é das cousas tamén máis ricas que existen. Sempre andamos cos lomos, que evidentemente, un lomo de bacallao, que peza é esa, do centro, mi madriña. Pero, para gustos, para todo, é que do bacallao prácticamente todo. Adoro
Bueno, moi ben, que máis me queda? Quédame rustrir un pouquiño a cebola, este allo. Ora, en 3 minutos xa teño este caldiño. Bueno, isto xa prácticamente está. Xa poño a cocer o arroz e vémonos agora. No chisquiño dun ollo, xa sigo con vos. Hasta agora. Temos a ceboliña xa rustridiña. Este aceite quente. Collemos unha cullerada de fariña. Cullerada, mirade, non fai falta moito máis. Para espesar unha salsa non fai falta máis. Tamén depende da cantidade, que se sodes 20, que debe facer 1 litro, sí, algo máis. Fai falta. Bueno, tampouco, 1 litro non, de 15 litros sí, pero 1 litro moito máis tampouco de fariña tampouco fai falta. Aquí rustrimos un pouquiño a fariña. Bacallao para dentro. E, para animar un pouquiño, aquí o bacallao que se coza, un pouquiño de caldo. Aí, quieto. Sal, no. Té verde. Deixamos reducir un pouquiño. Aquí non queremos perder o sabor, Para nada. Dalle caña. 6, 7, 8, 9. As migas. Probades, pero en 5 minutos deberían estar. Entre 5 e 7 minutos, unha cousa así. Non faría má falta máis. Ora, probades que dedes máis brandiño, que dedes o seu punto o peixe. Cuestión, de cada un de... Porque teño visto bacallaos que cocen e como caldo. Como te gustou o grelo? Como a unha señora destas que leva cocendo caldo durante toda a vida e lle quites. Como que un caldo faise en media hora que é tempo de cocción da pataca? Caldiño. Ben. E agora que reduzca aquí un pouquiño. No momento que reduzca, incorporamos a nata. Vou botar un chisquiño máis. Aí vai. Bueno, compañeiros e compañeiras, deixádeme un segundiño que acabe de facer todo isto. Que se acabe de facer o bacallao, que teña reducida a salsa. No momento que reduzca un pouquiño, o que vou a facer é incorporar a nata ou leite evaporada e empratar. E listo para comer. Non nos queda nada máis. Un chisquiño. Vémonos agora. Chao. Ben, que non te desaro de empratar, non pasa nada, non o poñades. Poñedes a base de arroz e punto. É unha casa de un pouco fajo, Poño a base de arroz, na certeira, presento e listo. Pero aquí estamos na tele, e ten que quedar bonito. A mí foi ilusión tamén, e gustame moito empratar. Jolín, é o chollo do traballo ben feito, non? Ou non? Eso como cando nos arreglamos, o salir e tal, oye, as cousas como son. O empratado é importante. E total, tamén dixous unha cousa, un ariño destes, que non sei se chegará a €1, Se non tedes na casa, o mellor chamades, Manolo, córtame aí, non tes tubo do 20. E xa chega. Xa o teño feito, Con tubo do 20 e do 22. Sí. Elo. Capiña. Agora o bacallao. E despois, o que vai empapar todas estas 3 capas que vamos a meter, 3 ou 4, as que nos den, vai a ser toda esta salsa. Unha recenda de verde. Uah. Ben. Veña máis. Outra capiña de arroz. Para adiante. Está buísimo, este prato está riquísimo. Riquísimo. Además, ten cuidado, poñedes o arroz. Na última capa vou poñer o bacallao. Pero poñedes o arroz e tal, é que non me gusta o bacallao. Ti prova, leva un pouco de peixe. Esos son deses, dos que enjañan. Ten cebola? No. Non é certo. Non, porque eu son dos primeiros en queixarme. Ei, que me dixeches esto? Vamos.
a última de bacallao. E agora, para que empape todo isto, esta salsiña, que o único que fixemes foi deixar reducir. Estuvo aí ao mellor 20 minutos, no número 7, pim, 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 pim. Despois unhas pinguiñas de nata, o ceboliño que piquei e non ten nada máis. Nada máis. Complicado? Home. Con cousas que temos na casa. Que é o máis interesante de todo. E agora... un momento, este váleme. Así. É polo transporte, sabedes? O transporte de aquí a aquí. Eso, Ai, que ben o estou pasando, non te se ven a cara, a caradiña de parvo, xa me ven. Como vou disfrutar hoxe, xa verás, o telexornal. Vai me dar hasta alegrías, fíxate, xa é dicir, Xa é dicir. Vale. Bueno, imos a limpar estas pinguiñas que sobran en un chisco dun ollo. Vémonos aí, na esquinilla da mesa. Hasta agora, amigos. Hoxe imos cear con té verde. E con el faremos unha salsa que integraremos nunhas migas de bacallao. Nun cazo rostrimos peixe e verduras para facer un caldo. Engadimos 1 litro de auga e deixamos cocer 20 minutos. Nunha tarteira, cocemos un arroz en branco con espárragos verdes, cenoria e un dente de allo. Nunha tixola rostrimos a cebola moi picadiña, incorporamos as migas de bacallao, media cunca de caldo de peixe e tapamos deixando que se cociñen uns 7 minutos. Nun cazo co fondo de aceite de oliva, cociñamos media cullerada de fariña, incorporamos a infusión de té e o caldo. Deixamos reducir ata a metade e engadimos a nata e o ceboliño picado. Correximos de sal, empratamos co arroz e as migas do bacallao e listo para comer. Un xeito máis de cociñar con algo que tomamos normalmente pola mañá no almorzo a media tarde, que é o té verde. O té verde tamén é moi polivalente, cuidado cos refrescos de té verde, e cas galletas, o que comentaba, para a docería, para facer doces, que queda espectacular, incluso con biscoitos, buscade de acompañar con biscoitos, con galletas machucadas na base dunha torta, un pouco de infusión de té verde, está moi rico. Este prato é un pratazo. E sobre todo fai digno ao título do programa. Está chebo. Un bico, unha aperta moi grande e ta outro día. Chao. A vosotros non vos gustaba, non? Decíades. For mine. For mine en inglés, podo dicilo?